Sí. Bo día. Pódese pasar. Hola. Moi bo día, adiante ¿Qué tal? todo o mundo. Como está? Todo Bueno, ben? bos días. Empezamos hoxe, esta mañá, con un novo programa, o oitavo xa, 8 programas levamos de Conversas no Lar. Desta volta, tamén, porque está aí moi próximo o Antroido, as datas do Antroido, que é mellor que, bueno, traer o que é o Antroido, digamos, ancestral máis representativo da comarca e posiblemente dos máis representativos da provincia, que por desgracia non abundan moito na provincia da Coruña. Está máis focalizado, quizás, os antroidos tradicionais na zona de Lugo e de Ourense, non? Polo menos os máis populares. Pero aquí ao ladiño de Betanzos, na comarca daqui das Mariñas, temos un antroido, que é o antroido de Samede, aí en Paderne, que é un antroido que foi recuperado hai moi pouquiño tempo, bueno, hai uns aniños, pola labor do boca a boca, non? De empezar un pouco a investigar, falando coa xente maior, polas casas, e ir recollendo todo isto. E unha das artífices, por non decir a principal, ou a máis coñecida, que depois plasmou todo ese traballo en un libro, pois é Mica Giao. Bo día. Bo día. Achégate un pouquiño, por si non recolle ben o micro para despois para a retransmisión. E nada, e entonces queríamos ter hoxe esta pequena conversa un pouco arredor do que é o antroido de Samede. Vos levades, bueno, xa un montón de tempo por aí traballando este tema, e quería un pouco que nos expliques así a grandes rasgos cales son as características deste antroido, porque o antroido non é o mismo que o carnaval. Non, entroido non é carnaval, efectivamente. Bueno, pois o entroido de Samede, a ver, había entroido en todas as aldeas, por todas as aldeas, porque o entroido foi unha festa que se celebrou moitísimo. Pero o entroido de Samede, pois tiña unhas características especiais ou que o facían diferente, porque pola serie de personaxes que se repetían cada ano. En outros entroidos, ao mellor, cada ano facías unha cousa diferente, vestíaste de farandulo, de antroido, do que fose, pero o entroido de Samede, pois tiña as máscaras, ou mascaritas, como se chamaban eles, que son os danzantes. Estes bailan unha danza, a muñeira cruzada, o luns de entroido. Polo que investigamos, esta danza tiña un cometido, era un ritual, que era que mozos e mozas solteiros en edad de casar, pois salían nesa danza o luns de entroido, porque só se bailaba ese día, non se volvía a bailar en todo o ano, nin en ninguna festa, en ninguna foliada, en ningún sitio se volvía a bailar esa danza, só aí nese momento. Para eles era moi importante vestirse de mascarita. De feito, decíanos unha señora, Mariluz de Andrés, que cando a viñeron a pedirlle a seus pais se ela podía ir de mascarita, ela tiña 14 anos. Ela, claro, dixo, entroume unha cousa polo corpo arriba porque xa me consideraban unha muller en edad de casar, non? Entón, para eles era importante ese rito, ese paso xa son unha adulta, xa estou para casar, non? Entón, aí van vestidos con unha roupa especial, non van disfrazados, que iso tamén é importante recalcalo, porque a veces a xente, vades disfrazados. Non, van vestidos con unha roupa tradicional. Bueno, unha roupa que se herdaba, no mellor dos casos, pero na maioría dos casos tiñan que pedila prestada polas aldeas a quen tivese roupa boa para prestarles, e incluso viñan aquí á vila de Betanzos pois alquilar o mantón, que non era habitual ter na casa un mantón de Manila, e alquilábano por aquí no fotógrafo onde había eses mantóns. Mira unha cousa, realmente a labor de recuperación, porque ao final é un traballo, calquer labor de recuperación de calquer costume, de calquer tradición, é un traballo antropolóxico importante, non? E iso, como vos deu por empezar a traballar para recuperar isto? Que foi? De falar, por exemplo, nunha comida na casa, escoitar os vellos? Como foi a iniciativa? Porque moitas veces escoitamos falar nas casas, pois había tal cousa, contamos historias ou contan, pero non te dá por poñerche, non che dá por poñerte, bueno, pois agora vou a facer este traballo de recuperar isto. Como veu ese traballo de recuperar ese antroido? Pois a verdade é que dunha maneira sorprendente, cando menos, e porque despois sinteste como é como se o universo estuvese esperando a que chegases ti aí para facer eso, non?
a veces pellizcaste, porque non pode ser que tivere eu a suerte de que me escolleran a min, non? Pero, pois empezou, os meus rapaces tiñan que facer un traballo para a escola de unha historia que lle contase unha persona maior da aldea. Fomos a xunta un veciño, Pedro de Maceira, e entón aí además dixo, de que vos vou falar eu? E a mí, pois saleume de dentro, pois fálanos do entroido. Porque sí que eu tuve unha perruquería moitos anos e tiña unha tía miña, Beatriz de Coruxou, que sempre decía, Dios mío, ojalá houvese un vídeo daquele entroido de San Mede, porque aquelo era espectacular, aquelo era maravilloso. Oínlle tantas veces decir eso, non? De ojalá tuvésemos imaxes daquele entroido, do que foi aquela festa e tal. Entón, fálanos do entroido. E, efectivamente, Pedro e a súa dona Aurora faláronos do entroido, non? De como eses 4 días de entroido, como aquela aldea deixaba de traballar nos traballos agrícolas para dedicarse plenamente ao entroido. E, bueno, cando nos marchábamos, Pedro, pois, con tristura, díxonos, que pena que non haxa quen escriba sobre isto, porque imos morrer os últimos que quedamos para contalo, e isto xa se perde para sempre. Entón, eu dixenlle, non te preocupes, Pedro, que de escribilo encargo meu, pero eu dixeno pensando en facerlle a relación ao rapaz, pois eu sabía que ele non a iba a facer. Entón, pois, supóñeme que foi como abrir unha caixa de Pandora, non? E aí prendeu unha chispa que o E día... además, de paso, fixeche de escritora. Sí, vamos. Entón, que fixen? Pois o día seguinte entroume curiosidade, e como na aldea que temos só un bar, e conocémonos todos e estamos sempre os mismos. Pois estaba un señor, Antonio da Longra, e pregúntolle, Antonio, ti acordaste do entroido de San Mede? E aquel home con orgullo dixo, como non me vou acordar se eu fun parte deso? Entón aí xa, para, porque aquí hai temita. Ocorreuseme a min, que eu son así moi ocurrente, e digo, pois igual teño que ir por todas as casas da aldea onde quede xente que participou dese entroido e preguntarlles como foi isto. E así empezou esa labor, que eu pensei que iba a ser unha cousa rápida, pero cal foi a miña sorpresa, que este traballo durou un mes, porque a cada casa que chegaba, bueno, calquera que faga unha entrevista a unha persona maior, unha aldea, aquí non podes entrar a cañón, fálame do entroido, non, sino que eles primeiro pregúntanse pola túa vida, onde estás, que faz, tal, e logo, cando lles parece, empezan a contar eso. Entón, ese traballo levoume unha media de 3-4 horas en cada casa. Bueno, eu tamén son bastante de falar, pero... Sei do que falas, sí. Entón, claro, foi unha experiencia única, porque non solamente abren a porta da súa casa, sino que abren o seu corazón para contar aquela historia que os marcou moitísimo. E, bueno, foi un traballo espectacular. E aí, cando eu recollín todas esas historias, todo o que les contaron, pois pensei, madre mía, pero isto ten que quedar reflexado. Non pode quedar así. Non pode quedar así, o sea, a xente ten que saber de isto, non? Entón, o libro simplemente leva o que eles contaron. Eu entendo que é moi difícil transmitir a emoción que eles puxeron, o sentimento que eles tiñan hacia esa festa, non se pode transcribir a un libro. Pero, de todas maneiras, eu creo que o libro é importante no sentido de que estás inmortalizando unha serie de persoas. Eso xa para empezar, non? Sí. E depois que queda aí un traballo de consulta, que, de alguma maneira, tamén garante un pouco que eso non seña tan fácil de perderse, non? Efectivamente. E, aparte, o que máis nos é que algunha xente maior que o leu, que era de outras aldeas, pois mandábanme a mensaxe de dicir, dille a Emi que é tal cual o acordo eu, tal cual nos o vivimos. E despois moitos fillos, netos e familiares de toda esa xente que conta as súas historias non tiñan nin idea, porque a min tamén me pasou, o sea, eu isto do entroido, agora descubrín que era algo que hai un gen aí metido, porque resulta que eu entérome nesta recollida, que meu pai, despois da Guerra Civil, no ano 42, porque os encargados de facer o entroido eran os mozos licenciados, meu pai, despois da guerra, foi do primeiro grupo de licenciados que lle toca recuperar o entroido. Jamais da vida meu pai nos falou do entroido, nin nos parecía entroideiro, nin nada de nada, xa nunca lle escoitei a meu pai ningunha historia, non? E cando vou a recoller isto
me din, no, que teu pai foi da quinta dos que Quedaste despois sorprendida aí. quedei e digo, bueno, pues isto é genética outra, que despois de 60 anos me toque a min outra vez Claro. empezar aí, pues digo, pues isto xa é algo genético. E mira unha cousa, porque despois tamén, eu me parece que che escoitara unha vez, non sei se na presentación do libro ou en algunha outra conversa que tiveramos por aí, de que incluso, non sei se salíades daquela, era naquela época ou foi posterior, que salíades co Antroido fora, ou a Coruña, ou a Betanzos, ou non me acordo moi ben. Pero eles, os maiores, Sí, a generación, sí. No, ou intentaran salir. Efectivamente, hai Intentaran algo que, salir, claro, sí. eles sí que se recordan, nos anos 60, 62, quedou o Entroido daba os últimos coletazos, Sí. xa non quedaba tanta xente, eles xuntáronse os maiores nunha casa para intentar ir co Entroido a Coruña. Eles querían que alguén os sí. grabase, que alguén lles grabase a danza da muñeira cruzada, porque para eles o máis importante deste Entroido era a danza da muñeira cruzada. Claro. Xuntáronse, falaron de poder ir. Para eles foi inviable, e como, bueno, pues, a nos ahora mismo chámanos para ir a Nueva York a mostrarle o Entroido, e, a ver, intentarémoslo, pero, a ver, é difícil. Eles, pues claro, había que ir a pé hasta Betanzos ou hasta Areas, había que pedir a roupa prestada, había que saber quen te iba a gravar, entón foi imposible, non foron capaces. Claro. E dixo Manola de Andrés, cando contábamos esta historia, dixo, o que? Se non fomos capaces nin de ir a Betanzos, o sea, Claro. que nunca chegaron nin co Entroido aquí a Betanzos, que Claro. estamos ao lado, non? Entón, para nós, a día de hoxe, cada vez que saímos fora, pois sempre levamos ese orgullo Claro. de neles non Bueno. foron capaces de sair con el fora, pero Claro, a pregunta iba un pouco por aí, porque desde que o recuperachedes, fuchedes a montós de sitios, e de alguna maneira, contabas antes que estabades xa integrados en outros antroidos tradicionais, por aí polo mundo adiante, tedes relación con moitísimos, non? Agora mesmo estivechedes en Bulgaria, era, non? Sí. Hai nada, hai unhas semanas. Pero outros anos tamén fuchedes a outros lados. pois sí. A verdad é que tamén en eso este Entroido recuperouse con un cúmulo de circunstancias sempre favorables, o sea, sempre nos sale todo ben. A primeira vez que saímos, que non tiñamos nin idea de que existía un mundo fora de Sí. San Mede, convidáronos a ir a dar unha charla a Valdesoto cos sidros de Asturias, un dos entroidos máis antigos de Asturias, non? Non o dudamos, dixemos que sí a lo loco. Nos, en plan, Paco Martínez Soria Sí. viaxa por primeira vez a Madrid, pois esa foi a nosa experiencia, a primeira vez que saímos a Valdesoto. Temos moitísimo que agradecerlles porque eles foron os que, o sea, acolleronos con moitísimo cariño. Pablo, o que dirixe os sidros, foi unha persona, para non ser como o noso pai no Entroido, non? E aí estaba tamén o director do FIMI, do Festival Internacional da Máscara Ibérica de Lisboa, estaba o director. E díxonos, está aquí Elder, que é o director do FIMI e tal, e, bueno, díxome, hai un antes e un despois de participar en unha salida como esta, como é o FIMI, non? Claro. Entón, bueno, nós, fomos como Paco Martínez Soria, porque chegamos ao desfile, non sabíamos que había que levar músicos, non levamos. Bueno, cando nos vimos metidos naquel fregado, sin, moi malamente, pero bueno, de corazón e dando o mellor. De feito, na presentación de como se recuperou o Entroido de San Mede, polo camiño, Fernando decíame, pero non levas un PowerPoint, algo que tal? Digo, non, é que eu non podo adornar ou poñerlle floritura. Eu recuperei isto sendo como son e cos medios que nos tiñamos, Claro. e non vamos a adornar aquí, non? O que che o de corazón, como nos o sentimos, non? Entón, pois eso. E recordo que na cena dese día, a noite, Elder acercouse a min e díxome, me gustou mucho vuestro Entroido. E digo, santo Dios, se lle gustou, se lle gustou como viñamos aquí, non van. E dixome, bueno, este ano o FIMI está completo, pero, bueno, algún ano, pois tamén gustaríame que viñeredes ao FIMI e tal. Bueno, pois con tan boa suerte que ese ano no FIMI fallalle un grupo, creo que era un grupo italiano que falla, e entón, el, pois, propónnos si queremos participar do FIMI. Non o dudamos, arrancamos para Lisboa xa, a lo loco. E, bueno, pois xa dai, pois sí que foi xa un salto a... Pero, bueno, quer dizer que disfrutamos moitísimo
incluso pois, cando vimos con entroidos aquí dentro de Galicia, non? Sí, vin tamén que vos levaran ao Museo do Pobo Galego tamén alguna vez, non? Sí, A expoñer ali o tema do entroido, do sí. vosso entroido. Sei tamén, por algunha referencia, porque, bueno, sabes que temos aí unha especie de amiga en común, que é Mercedes Vázquez Saavedra, que para min é unha institución en todo isto do entroido e sobre todo o tema da muller. Coincidiramos a máis nunhas xornadas en Guitiriz, e ela fala maravillas de vos, non? E vos ten moito cariño. É que ela ademais vos valore unha persona que sabe tanto de antroidos e que os conoce tanto a nivel de todo o Estado, pois home, eu creo que eso é realmente para estar contentos, non? E o que che quería comentar é tamén a día de hoxe o antroido, porque eu vexo aquí este cartel fala dunhas xornadas, non? Dun programa, de un día, non? Sí. Estou vendo aquí o 9 de marzo. Pero aparte deste día, que digamos que é un rollo feito para todo o público, que outras actividades tedes? Hai máis actividades que isto en Samede? Bueno, en Samede tivemos o pasado 9 de febreiro, puxemos o Policarpio, sí, que é o meco que colgamos un mes antes, e, bueno, pois xa foi un día de festa todo o día, desde pola mañá hasta a noite. E despois, nós, o domingo, bueno, temos ensaios de baile de Muñeira Cruzada, temos ensaios para esa festa. E despois, este venres, tamén tuvemos para facer sombreiros, para as nenas que van a bailar, bueno, que sempre hai moito traballo aínda aí, non? E despois o domingo gordo de Entroido, que eso sí que non está en programa e tal, pois tamén recorremos a nosa aldea, vamos vestidos de vixigueiros, aí sí que vamos xa de vixigueiros, e recorremos toda a aldea e facemos festa pola aldea, pero xa a petit comité, non? Vamos nós polas casas e pasamos un día... E falabas antes de invitacións, antes nomeabas o de Nueva York, por exemplo, non? E ao mellor algunha outra que hai por aí, non? Bueno, sí, hai invitacións, claro, porque, bueno, o feito de participar no Surba, que é o festival de máscaras, digamos, máis importantes de toda Europa, pois claro, a raíz de estar aí, pois sí que apareceron invitacións, bueno, para un montón de sitios que bueno... O problema desto, ao mellor, é, claro, é o tema económico, porque os desplazamentos son caros. E a xente, claro, non todo o mundo pode dispoñer de gastar cando lle apetece para ir a unha viaxe destas. Entonces, a mí gustaríame, porque sei dos traballos que pasa calquer tipo de asociación ou entidade para sobrevivir, non? Pero se ainda encima hai gastos, non, que exigen moito, pois moitas veces teste que cortar de facer cousas que che gustaría facer. Como está o tema das colaboracións institucionais? Digo, porque normalmente vos estades constituídos como asociación? Sí. O sea que poderíades ter acceso a subvencións e axudas e todo isto. Pero aparte deso, como é o comportamento? Falo, por exemplo, do Concello onde pertencedes, falo da Diputación ou mesmo da Xunta de Galicia, porque ao final son traballos de tipo cultural e antropolóxico, non? A recuperación do Entroido, máis que a recuperación tamén a aposta en valor, porque recuperanse as cousas. O tema é despois intentar dimensionalos no que sería xusto, non? O que sería de xusticia. Que me podes contar de todo eso? Bueno, vamos a ver, nós cando viaxamos a Cerdeña, por exemplo, o ano pasado viaxamos a Cerdeña, puxémonos en contacto con Turismo de Galicia, pois dicíndolle que era o Entroido, non solamente representando a Galicia en ese pobo, sino que representábamos tamén a España, igual que fixemos agora co Surba, non? A resposta foi que eles non dispoñían de presupuesto para esas cousas, non? Hai institucións que creen que vas de carallada, que é un viaxe de, vamos, 27 personas a pasalo pipa. Non é así. Bueno, se pasa pipa, de todas maneras. Pásase ben, pero supónnos, quer decir, aparte do esforzo económico, supón un esforzo, porque eu, por exemplo, síntome super orgullosísima, non, o seguinte, de que 27 persoas dispoñan do seu tempo pedindo días no traballo e dos seus cartos, porque todo isto foi todo exclusivamente pagado por nós. Nós non recibimos, quizá porque non sabemos onde solicitar as axudas pertinentes ou non sei,
pero nós non recibimos un céntimo de ningunha institución, nin concellos, nin diputación, nin Xunta de Galicia, nin ninguén. E creemos, consideramos que vale, jolín, estamos representando a unha comunidade autónoma, estamos representando a un país no estranxeiro, non? Creo que por lo menos deberían de apoiar e de axudar, non? E de feito hai concellos, sei que hai concellos que apoian este tipo de iniciativas, hainos. Non, ao mellor non é o máis común, pero sí que os hai. De feito, bueno, en Ourense ao final o Antroido convirtiuse nun, digamos que nunha representación simbólica do que é tanto a provincia como as propias localidades onde está. Nalgún lado incluso xa se lles foi das mans, penso eu, non? E que xa ao final eso parece máis un, non sei o que, non sei como definilo, que non perdeu a esencia en algúns sitios, non é máis un tema xa de turístico que outra cousa. Efectivamente, hai moitos concellos que están interesados na declaración de interese turístico. Nós consideramos que a declaración que ten que ter é de interés cultural, e protexelo e cuidalo para que non se vaya das mans. Quer dizer, isto non é unha festa de interés turístico onde vou a comer un churrasco e vou a divertirme aquí. Eu creo que non, creo que o Entroido hai que cuidalo e mimalo con unha protección de un patrimonio inmaterial que está aí, e como un patrimonio cultural, como eso é como que hai que defendelo. Pero, bueno, decía o museólogo Felipe Senén, non? Sí. Que quen non coñeza a tradición non a ama, entonces é imposible defendela. Claro. Eu creo que estamos nese paso, quer dizer, parece que todo é moi bonito, mira como van, tal, pero se non conoce realmente o que hai detrás desa por que hai esta tradición, por que existe isto, que os fixo especiales, que os fixo únicos, se non te pos en contacto e non intentas poñer en valor todo eso que debería de ser propio, non? Para, neste caso, pues, para o Concello de Paderne, debería de ser un orgullo o decir, oye, pues, un Entroido de unha aldea tan pequena como esta acaba de estar no maior evento de Europa, non? Eu creo que eso, ostras, que ten que ter un orgullo para calquera, non? Sí, ao final sodes embaixadores dun concello pequeniño que posiblemente fora do que é o tema local ou comarcal, que é o que pode darlle ao mellor unha festa como esta do viño que se fai, realmente a trascendencia, digamos, fora das fronteiras ya dá máis o Entroido, non? Pero, bueno, é unha cuestión de que a xente ten que abrir os ollos e ver que, ao final, o futuro construíse tamén respetando e recuperando o pasado. Se un non ten o seu pasado e non o pon en valor, mal futuro ten, non? Pero, bueno, é un pouco así. Son reflexións que facemos e intentar animar, se alguén o ve, a xente a que tome conciencia de que estas cousas son importantes e que hai que apoiarlas. E que, bueno, e non só o Paderne, porque ao final ven sendo un Antroido que é representativo do conxunto da comarca tamén, non? Efectivamente. O conxunto da comarca, porque as cousas non son compartimentos estancos de pequenas parroquias ou pequenos concellos, senón que eso irradia tamén a representatividade do que era un Antroido que tiña moitas cousas en común, todos os Antroidos, moitísimas cousas en común. Ti sabes o mellor que min, que eu pouco entendo disto. Pero sí que hai factores que ti vas a Ourense, vas ao outro lado e tal, e que confluen, non? Nese Antroido, porque decías ti tamén que o Antroido non é carnaval, non? Claro. Porque aí está o tema, non? Sí, sí. Creo que o que se veu implantando foron carnavales, non? Efectivamente. Nos agora, eso vímolo claramente no Surba, que era o sea, neste festival desfilaban máis de 12.000 personas. E veías que os elementos eran tan comuns, sentías os bombos e decías, isto é como estar en Ourense, quero decir, que os elementos son comuns en toda Europa, en África, son elementos, pois eso, unha exaltación do que é a natureza, do que é... E é igual, podes levar máis alto, máis plumas, máis peles, máis cencerros, pero os elementos son prácticamente iguales para calquera, non? Porque a veces hai a disputa de mellor Entroido é este ou aquel. Eu creo que todos teñen... Que cando se fala de globalidade, neste mundo global, eu creo que o máis global que hai son as aldeas.
porque ao final o rural é moi parecido en todos os sitios, claro, cada un coas súas características adaptadas ao clima, digamos que ao territorio, non, onde se vive, pero despois sí que hai moitísimos elementos en común de unha aldea que pode ser Samede, por exemplo, a unha no Vietnam ou na China, non? E ao final ves que é a esencia do que somos, ao final todos vimos da logo, todos vimos da aldea. Todos, como dixo o Souto, que decía un día, que é rural nin que hostia, somos da aldea. Eso é moi moderno, eso do rural, somos da aldea. E ter o orgullo de ser da aldea e de todo o que eso conleva. E bueno, pois e agora este ano, a parte das, digamos que das cousas propias de ali da aldea, que tedes algún convite para ir a algún lado, vos si que trasladar a algún sitio, que máis cousas tes? Seguro que tedes algo a marxe deso. A ver, agora mesmo estamos metidos de cheo en nos colexios, porque todo o mundo, pues, que eso tamén nos dá unha satisfacción enorme, pois moitos colexios de Coruña, de aquí de Betanzos, pois, que os seus alumnos pois, que coñezcan un pouco máis do Entroido de Samede, co cual pois, preparan cousiñas para saber máis deste entroido, non? Pois hai colexios que están preparando sombreiros, hai colexios que están preparando vixigueiros, hai, bueno, e incluso hai un colexio en Coruña pois, que van impartir clases de baile para bailar a muñeira cruzada, co cual nos enche de orgullo e satisfacción. Pero temos unha invitación en Italia, e bueno, de momento estamos así. O sea que casi, se pode decir que casi se vos dá tanta trascendencia ou máis fora que aquí mismo, Pois non? sí, a verdade é que sí. É certo eso de que nadie é profeta na súa terra, non? Eso é que crees que se pode deber? Un problema de cultural, un problema de... non sei. Pois non entendes. Non o sei. E despois de respaldo da propia xente dali da localidade de Paderne ou de Samede ou da parroquia, como está o asunto? Porque eu sei que, por exemplo, nas aldeas hai o problema de que, bueno, queda moita xente maior, hai xente nova que vai a vivir ás aldeas, pero que moita non se integra no que é o tema, entonces incluso teño escoitado falando do Entroido Samede de xente que, bueno, que a mellor hai xente que non é dali, que non sei que, como é o tema? Bueno, pois actualmente temos a sorte, a grandísima sorte, temos clases de baile e de pandereta, e hai como 17, 18 nenos e nenas, non? Que van. Que realmente é a primeira xeración que temos que se sinte parte do Entroido. De feito, onte dixenlles, temos unha saída en Pontedeume o día 1 de marzo, e tal, e pregúntame unha nena pequena, hai que ir vestidas. Non dixo hai que ir disfrazadas, dixo hai que ir vestidas, e digo, bien, aquí agora é cando vamos ben, xa saben que hai que ir vestidas, non disfrazadas, vestidas, non? Entón, en ese sentido, moi ben. Logo temos apoio ali na aldea, como dixen, só temos un único bar, que o BEADE, sempre temos a disponibilidade para usar a nave para ensaiar, para usar o comedor para xuntarnos, quero dicir que ben, e eu creo que a día de hoxe, pois moita xente da aldea síntese orgullosa de ter ese entroido, de ter esa festa que era desa aldea e que volva a estar aí. Sí que é verdade tamén, pois que hai outro número de xente, pois que claro, que prefieren ao mellor máis un carnaval, poder ir disfrazado de carnaval, e non pois con un traxe. Pero sí é verdade que temos esa xeración desas 17, 18 que xa saben que van vestidas e que representa o traxe que elas levan. Eu creo que é perfectamente complementario nestes tempos, que se poden montar carnavales, que é un rollo sencillo, cada un se viste do que lle dá a gana, ou vai a un chino e viste o neno, pero que unha cousa non quita a outra. Efectivamente. Bueno, que son perfectamente complementarios. E despois que, bueno, o carnaval, que irase ou non, funciona solo, porque, bueno, chega esa época e se non vas a Betanzos, pois baixas a Coruña ou vas a onde seña, non? E mismo digamos que no Entroido, no carnaval urbano, hasta xa hai tamén diferencias. É moi famoso o tema dos choqueiros da calle da Torre, non? Por exemplo, non? E todo eso, que de alguma maneira tamén algo diferenciador
do que é o resto de carnavales que hai noutros barrios ou por aí adiante. Que todo está ben, todo o que seña marcar identidade propia, non? Sí, Claro, sí, pero é digamos un carnaval máis... Tamén ten outro arraigo, o mellor Monte Alto, que non ten outros barrios, non? Sí, sí, sí. Pero sí que os antroidos teñen unha trascendencia desde o punto de vista cultural e antropolóxico que non terá o carnaval. O carnaval non é, digamos que algo propio nin arraigado secularmente. O antroido sí. E por desgracia, claro, os cambios sociolóxicos que se están reproducindo non axudan a recuperar nin a manter estas cousas. Casi é unha labor de supervivencia, non? Todo eso, que é a pena. Pero, polo que ti dis, por aí adiante, ben se ve, e un pouco que vexo polas redes, e un pouco que sigo, sí que hai sitios que están poñendo moitísimo interés en recuperar todo isto. E moitos fondos, ademais, para recuperar todo isto. Sí, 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 sí. Hai sitios que, efectivamente, que están en procesos de recuperación e con moitas axudas, con moita colaboración. Nos, neste caso, pues, eso, sempre tiramos... Bueno, é un entroido da aldea e bueno... Eu acórdome, nos temos un amigo que fora alcalde en Manzaneda e nos convidaron a vez a ir a un antroido ali e eles estaban preocupados porque non querían que aquelo se convertira en laza. Entón, claro, era un xogo moi complicado porque, por un lado, os antroidos de Ourense teñen moitísimo atractivo, moita chamada popular, pero claro, a preocupación máis importante deles, que si tiñan, foran os chavales os que o recuperaran, ademais, unha xente nova, non? Que se xuntara ali, e a súa preocupación era que aquelo, bueno, tivera un éxito relativo, pero non que non se masificara. Ali teñen o problema do revés, aquí ojalá a xente suba e apoie o pouco que hai, e ali é casi o revés, controlar para que a cousa non acabe como acabou en algún sitio, non? Que tamén, a veces por exceso, tamén eso perigra, non? Sí, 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 sí. Sí, a línea divisoria é moi fina e pasala, quero dicir, si se convirte nun botellón, porque claro, que haxa máis xente non significa que haxa máis xente participando dese entroido, que haxa máis xente que poña en valor ese entroido, sino que hai xente que vai porque, pues mira, porque hai a fariñada e me van, veña, vamos alá, me poño un buzo e como un día de... Vale. Sí, de facer unha cousa diferente e desmadrarse un pouco. Efectivamente, sirven para desmadrarme e, claro, a línea divisoria... Vos ainda non chegachedes esa línea. Nin queremos chegar, nin queremos chegar. Pero de momento podedes convidar sin problema que acuda todo o mundo ás vosas cousas. Sí, sí, nos convidamos a que acudan, sempre o decimos que intentes vestirte con roupa tradicional. Que quere dicir eso? Pois que subas ao faiado, que con calquer e que participes do que é un entroido, pero desa maneira, o sea, conservando e mantendo esa esencia de que é un entroido rural e que non fai falta gastarse unha fortuna para vir ao entroido, sino que botalle imaginación di o antropólogo Rafa Quintía, non? Que ademais di, o importante non é de que vas, sino o que faz. E eu creo que aí está a clave. Porque nós vemos tamén que hai xente que está facendo máscaras e unha pasada, sabes, con un montón de elementos vegetais e curradísimas. Pero despois que faz con eso? É dicir, porque ti podes levar, non sei, un traxe, un super traxe e tal, pero se vas como non faz nada, nin... hai un cometido, hai un porqué. Para que faz isto? Que papel vas a facer? Claro. Que significado ten isto, non? E despois decían as señoras maiores, é cuestión de actitud. Que actitud tes ti aquí? Claro, claro. Aquí non é, eles decían con respecto ao baile, non? Porque decían, non é importante, nós non tiñamos un mestre de baile, nós aprendíamos do que nos enseñaban nosos pais, os veciños e tal, non? E non era cuestión de que os brazos estuvesen á altura de aquí ou dali ou o paso máis tal. Era cuestión de actitud. Claro. Con que forza sales ti? Que significa para ti isto? E a parte, esta moiñeira cruzada da que falabas antes, depois vamos falar un pouco das personaxes, tamén para que a xente que escoite ou que nos vexa, que tamén saque conclusións máis ou menos, e animalos tamén a que poñan algo de interés, non, de curiosidade.
a muiñeira cruzada, aparte da, digamos, desa recuperación que fixechedes vos, houbo algún grupo, alguén ou algunha entidade dedicada ao baile tradicional que a recuperara para poñela dentro do que son os bailes que eles fan normalmente? Por exemplo, ocurreseme agora, pois estas rapaciñas das pesquedellas que fan unha labor maravillosa aquí, co tema dos xogos florais, o tema das foliadas e tal, imagínate que collen a vosa muiñeira e agarran e a levan por aí porque é unha muiñeira da zona, ademais, non? Sí. Houbo algo desto? Sí, nos, bueno, cando se recuperou o baile, a muiñeira cruzada, pois axudounos unha asociación porque, bueno, un rapaz que viveu ali en San Mede é o presidente dunha asociación, son de aquí, de Coruña, entón eles pois axudaronos na montaxe de todo ese baile e tal. E eles sí que a representaron, creo que é un evento que saliron en Francia, sí que representaron esa danza aí eles. Claro. Pero despois así non sabemos de ninguén máis que, porque claro, a hora de representala, eu creo que tamén o que a fai bonita é a roupa, eses sombreiros, esas fitas de cores. Entón, claro, xa é un traballo extra, aparte de facer a montaxe do baile, pois caracterizarse e vestirse como parte dese entroido, non? Sí, pois bueno, xa vedes que detrás de todo isto, que parece unha tontería, pero que hai moito traballo detrás. Xa o traballo de recuperación, de indagación, de coller testimonios por aí da xente, pero depois montar todo isto, porque agora falas de que tiveches que ter a axuda deste rapaz para isto. E despois hai esas personaxes. Eu leo por aí que si o Vixigueiro, que si o Policarpo, que si... Explícanos un pouco que son todos estas personaxes do Entroido. Os elementos, os personaxes principais é Policarpio, que é un meco que se colga un mes antes e anuncia que vai haber... Onde está agora? Agora mesmo está ali no cruce do Pinche, do sitio que chaman o Pinche. Ali está colgado, este ano vai de bonito, está vestido de bonito, que quedou perdido en Bulgaria. Como estivemos alá, pois quedou o pobre Policarpio, quedou alá. O Policarpio, eso que é este meco que se colgou un mes antes para anunciar que temos entroido na aldea. Antes isto era habitual en todas as aldeas, poñían o seu meco, e sempre ten que estar nun sitio visible para o resto dos viandantes. Despois temos as máscaras, que no noso entroido as máscaras son os bonitos, son os que bailan, contrario ao que parece, porque parece que as máscaras son os que levan unha máscara. Non, eses son vixigueiros. Están os bonitos ou as máscaras, que son os que van a bailar, que van con ese traxe branco. Están os carolos. Os carolos eran uns personajes que antiguamente estaban na danza, chamábanse carolos porque, bueno, foi o traxe primixenio de calquer entroido, que era a roupa de liño, estopa, do que había na casa, non? En canto estes traxes empezan a modificarse, empezan a aparecer elementos xa, pois, como o mantón de Manila, a saia vermella, pois era unha maneira de diferenciarse a xente rica da xente máis pobre. Entón, cando debeu ser no último ano que aparece unha parella pois, con esa roupa antigua, que a de sempre, pois alguén lles debeu dicir, vos parecedes dous carolos. Quedoulles o nombre de carolos. Este Carolo é un personaxe que desaparece porque, claro, naquela época nadie quería ir de pobre. De feito, estes Carolos nunca se sabía se iba a haber Carolos, se non os iba a haber, porque aparecían cando xa comezaba o desfile polas casas, aparecían eles de calquer parte da aldea, normalmente da parte contraria na que eles vivían para non ser recoñecidos e levaban a cara tapada. E era unha deshonra dentro da danza ter que bailar co carolo ou ca carola, non? Sí, era un tema casi clasista, non? Sí, era clasista totalmente, vamos. Entón, este personaxe si desaparece, xa pouca xente se acordábanse del, pero, vamos, xa como... Como algo negativo. Como algo negativo, sí. Oxe é unha honra e, de feito, hai moita xente que quere ser o carolo. O carolo é a carola, non? Sí que hai. E despois están os vixigueiros, non? Os vixigueiros eran contrarios aos bonitos, contrarios tal. Entón, o vixigueiro, o seu cometido no noso entroido era facer... O cometido do vixigueiro era quitarlle a atención ás máscaras. Era unha rivalidade, por iso eran contrarios ás máscaras. Entón, eles o que trataban era de chamar a atención do público hacia eles.
Para eso, pois tiñan que argallar as cousas máis increíbles que... Eran os máis fedellos, máis revoltosos, non? Claro, eles tiñan que intentar sacarlles o público como fose. Entón, para eso, normalmente, a maior parte dos vixigueiros sí que iban con oficios, porque nun oficio dabache moita máis liberdade para interactuar co público, non? E atraelos hacia ti. Que si vas, pois en día, temos moitos vixigueiros que si van e chaman a atención pero non interactúan, faltanos aí ese punto de que hai que interactuar, facer rir. Aí estamos aí nesa lote, non? Todo se andará. Ese traxe que levas ti a veces así que vas coa cara con esa tapada, esa é a Carola. Esa é a Carola, non? Esa é a Carola, sí. Vale. Bueno, mira que che iba a dicir, o sea, que esos son os personaxes que hai, os clásicos de todo isto. Esos son os personaxes. E depois, que che iba a dicir? Fálanos un pouco desto para tamén animar ao público a que se achegue o día 9 de marzo hasta ali, hasta Samede, e polo menos o que nunca estivo, pois que coñeza de primeira man de que vai este Antroido de Samede e que tedes programado. Xa para non, que non lo contes ti, para non ter que andar aquí lendo do revés o cartel. Moi ben. Bueno, pois o día 9 de marzo nos xuntamos todo o que eles facían en 4 días, xuntámoslo nun día. Decidimos que fose o 9 de marzo, o domingo de Piñata, para non coincidir co resto de entroidos, non? Para que a xente así poida disfrutar de todos os entroidos e de remate, pois que veña a Samede. Bueno, que decíamos antes que hai máis actos, aparte desto, isto digamos que é o acto central para a xente que queira acudir e tal, porque depois hai outros actos na propia parroquia, no propio lugar de Samede, non? Efectivamente. Pero bueno, digamos que isto é que é o evento, non? Para o público que queira asistir. Efectivamente, para todo o mundo, para todo o público, pois este evento. Quedamos ás 12 diante da capela, como facían antiguamente, sempre saliron as máscaras, vixigueiros, toda a comitiva, sempre saíu da capela que hai no centro da aldea, en Samede, ali na Ermida. Quedamos ás 12 ali, facemos un desfile por toda a aldea, chegamos ao campo da festa. E aí vaise bailar a muñeiriña, a cruzadiña, que bailan as nenas máis pequenas. A chamades así porque fan os nenos. Porque fan os nenos. Claro. Entón bailan primeiro os nenos e despois bailan a muñeira cruzada os adultos. Este ano 17 parellas para bailar, que é espectacular. E os vixigueiros que van a estar xa durante todo o percorrido, van a estar na muñeira cruzada e les van a estar, pois eso, sempre acompañando as máscaras. Temos xantar, hai que anotarse para xantar na carpa, o menú churrasco, postre e bebida 20 euros, e hai que anotarse para eso. E despois pretendemos ás 4:30 facer... Quen se queira anotar, tamén vamos a aproveitar, pois creo que tedes un Facebook e unha página web por onde contactar, non? Efectivamente, aí veñen os datos. Depois, se non, nos cartaces, polo que estou vendo, se os vedes pola rúa, hai aí un código QR, bueno, e veñen aquí os datos telefónicos e todo eso, quen teña interés en ir xantar. Efectivamente, quen non queira ir xantar e queira ir a dar unha volta, pois tamén. Claro, e quen queira ir e levarse o seu propio xantar tamén pode, eso non hai problema. E despois pola tarde, sobre as 4:30, facemos a representación do enterro de Policarpio, porque como vos dixen, Policarpio quedou en Bulgaria, bueno, pues, chegou moi malamente a Samede, porque, bueno, enganchouse a raquia, que é a bebida tradicional de Bulgaria, e, bueno, pues chegou moi perxudicado, bastante perxudicado a Samede, bueno, creo que é unha comedia que un non debe de perderse, porque o enterro de Policarpio é moi simpática, moi digna de ver. Este ano van a aparecer personajes moi dispares e bueno, despois pois vai haber foliada, sempre rematamos con unha foliada de xente que trae os seus instrumentos e que irá tocar e participar e acompañarnos. Bueno, caso pasalo ben, non? Efectivamente. Bueno, pois mira, se alguén daqui do público pois quere facer algunha pregunta, que sempre facemos xa cando estamos achegándonos ao remate, pois aquí está Emi para contestar o que faga falta. Aí Chus, que Chus é do... Estou moi de acordo co que diste dese carnaval, de facelo tico que teñas na casa, de que sexa xente ocurrente.
non ir os chinos a comprar un disfraz que non ten en sentido, non? E logo esas anécdotas, a mí, por exemplo, hai unha que, bueno, que me pareceu graciosa, a mellor a vos non sei se é apócrifo ou realmente isto pasou, pero tiño ido que en Corixou, alguén dos maiores, un home disfrazaron de muller, bueno, pintaronlle as uñas, pero logo as rapazas que estaban estudiando fora, pues, a mellor alguna tenía as irmás, ou tal, estaban estudiando fora, que son as que tiñan, bueno, resulta que o rapaz, disfrazado de rapaza, encontrouse cos uñas pintadas e non tiña con que quitar o barniz. Claro, as rapazas marcharon a estudiar e parece ser que foi a traballar toda a semana ao aserradero coas uñas pintadas. Entón, imagínate, eso nos anos 60 ou 70, pues, imagínate un tío coas uñas pintadas. Eu non sei se iso é verdade ou non, pero teño oído, imagino que sería certo, non? Esas cousas realmente son as que recordas do carnaval, non? Porque, claro, ir con millor disfraz que che fagan, que o compres aí nos chinos, ir vestido de Napoleón, o que sei, o gracioso é facelo con cousas. Acórdame en Xinzo de ver dous indianos, o sea, vestidos fenomenal, e levaban, claro, como eran dous ricachos, levaban un botones, unha maleta antigua destas de madeira, o tío que era así un pitiminí, un tío así moi pequeno, disfrazado eso de botones, como Sacarino botones, sabedes que os sombreiros dos botones son redondos, e el que levaba na cabeza pois unha galleta, unha caixa de galletas destas danesas, vivan graciosísimo, tío. Pero realmente so co que tiñan na casa, pero non hai tan, sabes, tan perfectos que hasta... Eu convidaría a todo o mundo a, si lle é posible, integrarse en algún tipo de antroido tradicional, porque realmente se pasa genial. É un rollo como moito máis personal, todo, non é só o disfraz polo disfraz, ir vestido de algo, que dices, tío, disfrazado de algo, sino que ao final é unha participación directa en todo o que é todo eso. Non nos sei igual expresar como é, hai que vivilo, é así, pero realmente ten, e depois ainda encima se está contribuindo a que non se perda, a que non desaparezcan todo este tipo de cousas que ao final é o que somos, é de onde vimos todos, vimos de aí, a veces parece que caímos do ceo, aí nunha ciudad, metidos nun piso, e que detrás non houve nada. Detrás todo o mundo ten unha historia de ancestros que viñeron da aldea e que participaban de todas estas costumes tradicionais, e que formou parte da súa educación e de chegar onde estamos, non? Desa maneira e de outras moitas. Pois eu, a quen poda participar, e ainda que seña por primeira vez ir ver, non? E escoitar o que se conta, pois eu creo que é moi positivo. E desde logo facer unha chamada ás institucións, a todas, as institucións locais, que isto é algo moi importante, o de apoiar este tipo de iniciativas. Porque ao final a sociedade civil é a que fai as cousas. O vemos en calquer vila, en calquer Betanzos mismo, as entidades culturais, as entidades deportivas e recreativas están aí independentemente de quen goberne, e con máis e con menos axudas, moitas veces poucas, porque hai moito traballo altruista detrás, moito traballo altruista, e moito traballo incluso gastando cartos dos petos da xente. E ese apoio, ese respaldo é fundamental, non polo tema de que se lucre ninguén, que nadie se lucra con isto, sino que ao final é apoiar pois eso, o noso patrimonio material e inmaterial, e apoiar as nosas tradicións e de alguna maneira poñer en valor tamén, porque ao final é bo para os concellos e para os lugares recuperar todas estas cousas, porque a identidade, os que algunha vez viaxamos por aí, que é o que buscamos dos sitios? Buscamos esa identidade propia dos lugares, esa maneira de ser, esas festas propias tradicionais, porque para ver o que hai en todos os sitios, para eso non hai que moverse, porque xa é todo igual. Entón, eu xa digo, ese chamamento, algúns máis que a outros, hai que facer a que as institucións se impliquen e apoyen, e encabecen e rentabilicen tamén políticamente as cousas, que sí, claro que sí, non hai ningún problema, que os alcaldes correspondientes e as autoridades encabecen aí, esteñan aí orgullosos de apoiar todo iso. Sería bo para todos. Bueno, non sei, dinos o que che dea a gana. Nada, con respecto a este, fai pouco estivemos nun entroido que se recupera e sale por primeira vez este ano, que en Augas Santas, na provincia de Pontevedra. Estivemos na presentación, que Rafa Quintía estaba o alcalde de ali,
Rafa Quintía decía, non, que ten que haber esa simbiosis do Concello cos representantes, en este caso, do Entroido, e decía, colaborar e deixar facer. Claro. Quer dizer, non é colaborar e fago eu que me dé a miña gana con este Entroido, porque entón sí que o convirten posiblemente no que non é. Claro. Entón, trátase de colaborar, eu creo que as institucións ten que haber unha simbiosis uns cos outros, colabora e deixa facer os que saben o que teñen que facer. Eu creo que iso é un dato importante. Bueno, pues aquí, quero dicir que moitas veces se poden ver estas cousas como algo moi pequeniño, pero tamén hai exemplos de cousas que empezaron moi pequeniñas, pero foron medrando, non? Aquí cada ano pues, sempre facemos algún tipo de evento relacionado, ou ben unha proxección, ou algo relacionado co entroido, cos entroidos precisamente, non? Tradicionais, bueno, nos parece que é unha labor importante pues, apoiar este tipo de cousas, porque ao final é patrimonio inmaterial, pero ao fin e ao cabo é patrimonio, é a esencia do país, do que somos. Eu non sei se, bueno, eso, lembrarlo do día 9, achegadevos a Samede, así tamén coñecedes ali o lugar, os que non forades, e os que fuchedes, pois, repetide, e así estaredes dando un apoio tamén a que se coñeza e a participación neste entroido. E, non sei, fainos ti un alegato de algo así para ir rematando. Pues nada, agradecerche que lle des difusión o lar de UNTA. O lar de UNTA, agradecervos a difusión aos entroidos, a nós principalmente e a todos os entroidos, que sabemos que sempre as proxeccións, pois tamén para que a xente coñezca os entroidos novos e os que xa están, que todos son importantes e nada, animar a todo o mundo a que... Bueno, quitamos as nosas pequeniñas cousas porque vamos facer un obradoiro, me parece que de Filloas, está programado, tamén o seu cocido aquí dos socios que tamén se van elaborar os propios socios daqui. Entón, bueno, sempre intentamos, como isto tamén é unha sociedade gastronómica, pois facer algunha cousiña que teña que ver tamén con a gastronomía propia, non? Da zona e da época, non? Entón, bueno, pero sempre intentar facer a cousa o máis participativa posible. Recordar que tamén o Entroido de Samede hoxe na comarca é o único Entroido destas características non tradicionais que existe, polo tanto é tamén un Entroido da comarca, non é só do lugar onde se fai, é un Entroido de todo Betanzos. E, polo tanto, os betanceiros e os de calquer concello da comarca, pois que o consideren como algo propio. Non é só o tema do lugar de orixe, senón o que transmite, o que irradia non a todo o redor. Polo tanto, eso, bueno, facer deste Entroido algo de éxito tamén e de orgullo propio, porque ao final os entroidos de outros tempos non? Eran moi parecidos nesta zona, seguramente terían 1000 cousas en común e de alguma maneira que nos vexamos reflexados tamén nel, non? Efectivamente, convidar a todas as aldeas a que investiguen, a que ten que haber alguén que... Ten que haber emis por aí. Ten que haber alguén que se lle ocurra tamén, pois preguntar. Antes que escoitaba a María Jesús en Coruxón, había tradición de entroido, e teñen unha señora de 102 anos que se acorda perfectamente, que é unha maravilla recollerlle as historias que conta. Teñen unha veciña que sempre pon os seus farandulos, se chama farandulos, ponos ali sempre, e di ela con súa nai, agora a pobre da súa nai ten Alzheimer, pero cando miña nai estaba ben, miña nai disfrutaba moitísimo máis poñendo os farandulos aí para a vista do público que despois co entroido, non? Pero, bueno, que todavía queda esa xente maior que recorda e hai que recoller esas historias porque senón o que decíamos, vanse perder para sempre e é unha mágoa que se perdan porque son historias fantásticas, cheas de vida e de ilusión. Ojalá haxa máis xente nas aldeas que recolla e que prenda a mecha e recuperen eses entroidos, non? E Pedro de Cal seguro que tamén se acordaba de moitos desas cousas de carnaval. Sí. Además, a parte que é un orgullo para a zona, unha maneira de reivindicar o país, porque a xente realmente vivía, non? Digo, Sí. Eu miña nai recordaba esos carnavales de San Mede sendo de outra aldea, sempre recordaba, pues, a ver, falaba, creo que era un dos de Calaza,
que se disfrazara de mono con un taparrabos e andaba por ali subindo os árbores que con un frío que pelaba, o sea, que o facía a xente morrendo de risa. E outro que era un tío moi alto, que decía que iba de nun carro de plañideira aí chorando, aí con un velo, decía, iba calcetando, creo que con unha corda, e os fugueiros dun carro. O sea, era a xente que realmente, o sea, moi ocurrente, o sea, non iba ali, mira que ben disfrazado vou, que bonito, a lucirse, non era? O sea, esa participación, Sí. o sea, que a xente, aparte que era, naqueles tempos, supoño que tanta religión mandaba absolutamente todo, ¿no? Era algo totalmente pagano, era ir contra o establecido, rirse absolutamente de todo, ali, bueno, pues parecía que todo estaba permitido, e a xente se recordaba, o sea, realmente con risa, con orgullo, porque tempo despois ainda se seguían rindo, non? A mellor, pois, eu que sei, 30 anos despois seguíanse rindo, pois, miña nai recordaba, pois, a mellor 50 ou 70 anos despois, pois, daquel señor que... Sí. Ainda lle producía risa. Sí, eran anécdotas que os marcaron, que claro, tiñas que facer algo moi ocurrente, como foi ese señor vestido de mono, que, claro, recórdanos a moitos entroidos que levan un oso con un domador, eso é moi en todo, en moitos entroidos, non? E Samede non se lle acordou ir de oso a este home, senón que se lle acordou ir de mono, con un taparrabos, en pleno mes de febreiro, e levaba o seu domador, pero claro que non daba feito bon do mono, porque, bueno, subíase nas mesas, palleiros, non lle quedou nada. Pero claro, hai que ser moi ocurrente e moi disparatado para... Por certo, ahora que falas do oso, hai ese do oso alá na zona de Quiroga, por alá, non? Saltada, no Ribeirao. Non, de Salceda. de Salceda. E curiosamente, estando antes falabas do tema de Cerdeña, estando en Cerdeña, pasaba eu por ali, había ali un escaparate e tiñan ali un rollo de oso castaño mandei a un conocido que teño dali de Salcedo, e dije, mira que rollo, que paralelismo, era clavado, igualito. E dice, o sea que vaste a outro lado do mundo e haiche cousas así, non? En Bulgaria. Sí, en Bulgaria había moitísimos. E, bueno, e aquí dentro aquí hai pues, en Cartelle, as bonitas de Sande teñen un oso, e todos fan era como ese ciclo da natureza. Antes non tiñan un calendario, non tiñan un móvil para estar mirando tal. Entón, representa que xa o despertar da primavera, que xa saleu do letargo, xa ven a primavera, tal, pois eses osos, e por eso os hai, eu creo que en todo o mundo a figura do oso, do renacer da primavera, hai en moitísimos entroidos, en moitísimos sitios. O de Samede, lonxe de abrigarse de oso, que lle iba a ser mellor para ese mes de febreiro, decideu que el de mono en pelotas, venga, a darlo todo por ali. A xente de Samede centrábase moito máis en a parte da danza, que é o vistoso, porque claro, sempre nos queda a vistosidade das cousas, non? Pero se centraba moito e contan moito sobre o enterro do Policarpio. Aí dedicaban un día inteiro e aí había personaxes do Más Vello Pinto e onde salían moitos personaxes tamén de moitos curas e eles sí que contaban moito de que ese día era super especial. Hoxe en día nos facemos unha pequena representación deso, pero sí que é certo, verdade, Emi, que... Sí, o mércores de cinza, que era o día do enterro, decían eles, apurábamos pola mañá, había que ir á misa a facer a imposición da cinza, eso tiña que ser sí ou sí, pero logo despois dedicaban todo o día ao enterro do Policarpio, e claro, personajes do Más Vello Pintos, levaban ao mellor 2 carros con curas, vestidos de curas, por eso despois, claro, os curas iban tanto tras do peche desta teatralización, desta burla. As figuras das choronas, que eran tan importantes, as choronas. Por que credes que a xente lle gusta tanto disfrazarse de cura e os homes de muller? Eu sempre me preguntei. Bueno, porque o entroido ten esa característica de transvertirse, de... Sí. Por levar a contraria. Por levar a contraria, claro. O entroido para min que está para eso. Sí. Porque o entroido non cabe duda de que aí van a raíz e a naturaleza da xente. Vale, despois chegou o sistema e quixo bloquear. Automáticamente deixame un día libre, pois ese día que fago ao contra. De feito, recuperar o meu e a machacar. E de feito, o que falas do sistema, de feito, claro, o goberno franquista de alguma maneira limitaba todo eso, os curas tamén, porque era unha festa de orixe pagana, e era un pouco ir en contra do establecido, e do imposto. Sí.
Sí. E de feito, bueno, ahora hai un cura, o Patiño, que estuvo aquí outro día, que, bueno, tuvo a súa polémica por meter tamén o rollo dos disfraces, que era unha festa pagana na iglesia, cousas así, non? Decían tamén que en moitas partes a Iglesia permitía o desfase do entroido do carnaval, porque despois así xa se desfocaban tanto que despois xa entraban de cheo na época que tiña que centrarse máis a nivel eclesial que da cuaresma e todo isto. Bueno, pois nada, xa máis ou menos levamos o tempiño cumprido, agradecerche que viñeras aquí, para nós é unha honra, e nada, lembrar que para o mes pois teremos outro convidado, que neste caso vai ser o Dr. Asensi, que foi moitos anos o coordinador do Centro de Saúde daqui de Betanzos. O mes seguinte teremos tamén outra institución, representando outra institución de Betanzos, que é a Librería Biblos, a Carmela, e despois o seguinte, xa en maio, xa vedes que temos todo máis ou menos programadiño, pois teremos a Carlos Millares, que é un veciño que leva aquí pouco tempo, pero que é un dos mellores saxofonistas de jazz do mundo, un cubano que agora é veciño de Betanzos. Entón, vamos a intentar ir traendo así persoas diversas que teñan que ver con Betanzos. Neste caso tocoulle a Emi, que non deixa de ser unha betanceira tamén, porque para eso é a capital das Mariñas. Viviron Betanzos, ademais. E o antroido de Samede tamén é o noso antroido, porque é o que hai. Entón é o antroido de Betanzos tamén. É o de Samede, pero tamén pensade que é o antroido de Betanzos e o antroido das Mariñas, e é outro dos antroidos, vos chamades de antroido, chamade antroido, bueno, é o mismo, é outro dos antroidos tradicionais de Galiza, que están collendo moitísima auxe, e que tamén deberíamos de estar orgullosos de que entre todos eses que levan aí afianzados tantos anos e medrando, pois agora se conte sempre para todo co antroido de Samede. Moitísimas gracias a Alarde Unta, parabéns por toda esa difusión que facedes de betanceiros e xentes varias. Moi ben, pois nada, hasta outra logo, nada, ahora quedamos aí o vídeo para que non queira ver xa en diferido, tanto no Facebook como dentro de nada, de unha hora ou así no YouTube do Lar de Unta. Moitas grazas a todos por seguirnos. Gracias. Sabes que os meus 4 avós morreron en carnavales, que a ti non se toca algún